Rama desde Foz. Eloi desde As Pontes. E non é deste Foz, isto é Nada Original, un podcast no que nos gravamos durante 2 horas e despois vamos recortando como Cabaleiro Negro dos Cabaleiros da Mesa Cuadrada hasta acabar con audio de 20 minutos que é moi agresivo, pero realmente non constituye unha amenaza física para naide. Empezamos co feedback. Ahora que temos feedback, empezamos co feedback. Veña. É un pouco tal, porque casi todo o feedback que recibín foi que non se nos escoitaba ben. O cual é directamente culpa miña. É dicir, estás mezclando as pistas demasiado baixo e a xente non escuita. A min sí que me dixeron que se escoitaba baixo. E despois teño outro que me dixo foi que escoitarvos pues, é como quedar para falar cos colegas pero non poder falar ti. Sí, eso tamén mo dixo Alberto. Pero esas personas escoitan podcast ou non? Pois o que me dixo dos colegas era Adrián escoita algún podcast, pero sí que escoita. Claro, de pero videoxogos, a vida moderna e tal. Non sinte o mismo que... Bueno, pero a nosotros conócenos. Claro, é máis é psicológico, non? É psicológico, pero porque nos conoce, non porque a temática do podcast seña especial nese sentido, non? Claro, porque hai confianza, entón sinte que podía estar realmente comentándonos algo. Sí, pero mira, cala a boca. Pero hai que facer un Reddit, entonces, para que falen con nosotros. Teño aquí un feedback que son o chat de WhatsApp durante 5 minutos do meu amigo Alberto. Empeza os 5 minutos de feedback dicindo manda carallo un podcast en gallego, vaya proyección. Despois, 2 minutos despois, dice oi que baixiño está. E o seguinte comentario 3 minutos despois é bueno, isto ao final é como estar tomando algo contigo, contándome tú as túas cousas e non poder dicirche nada. E despois de eso, por suerte, parou xa de dar feedback porque me estaba dando unha paliza que estaba me trando ganas de silencialo. Entón é mellor non facer un Reddit. Porque van non lo petar. Pois a verdade, eu non teño feedback, pero sí, pareceme curioso que claro, non contara como que en día aquí na casa, ¿no? Pero como estou aquí nas Pontes na casa da miña nai e miña abuela, pois dixe, tuve que reservar unha sala para estar tranquiliño, ¿no? Como que en di. E entonces tuve que explicar o que facía. Entonces, non sei se cometei un error, pero de primeiras comentei o que iba a facer de maneira descriptiva. Dixes, no, quedamos rama, mas non é, falamos das nosas contas e gravámolo e subímolo a internet. O cual foi recibido con as caras de estás tolo, ou isto que ven, non te meterás en problemas. Bueno, caras que expresaban todo eso. Hasta que cando ven esas caras dixen, no, gravamos un programa de radio, quedaron caras de, bueno, todo está ben entonces. O cual provocoume moita sorpresa. Foi o que dixen tamén. Que gravamos un programa de radio para pasar o rato e subimos a internet. O pas que ti xa tiña máis fácil, que ti con 15 anos xa o facías. Exactamente. O seguinte que fixo foi dicirle a súa madre, non teremos por aí algún de CD. Tiñas unha peza máis particular sobre do contenido, eso, máis que en xeral sobre o podcast, un contenido particular que tú che comentaron unha cousa que nosotros nunca éramos nela, non? Efectivamente, que dá unha nova profundidade ao... Bueno, é dicir, escoitando o tweet ou a nosa explicación sobre o tweet do capítulo 1 sobre Humpty Dumpty e por que o rei decidira encargarlle primeiro aos cabalos que intentasen reparar o gobo. Alberto, meu amigo das opinións incendiarias, díxenos que dos cabalos faise pegamento, cousa que é verdade, os cabalos que non corrían, non, como, eu creo que é do Simpson, é un meme do Simpson, eu creo, dun cabalo que non corría, que lle dicían, bueno, pues agora tú vas para a fábrica de pegamento. Correcto. Furioso ou Dunga. Pensei que iba a facer unha aportación un pouco máis química ou científica de decir, no, fúndese tal ou cual parte, pero no. Javier foi directamente a decir o nombre do cabalo. Eu teño que decir que nin sabía eso,
no que vosotros xa comentamos que xa conocíades un pouco máis o tema, e claro, eu vin ese capítulo, pero non, creo que non pillara a referencia, non lle fixera caso. Igual o biches pequeno na túa mente infantil non había espacio para semejante crueldad, pero Pode ser. sí, parece que realmente temos algunha idea de que é o que se facía tradicionalmente ou algo por el estilo. O meme existe, pero non sei hasta que punto é real ou non. A ver, Igual real é, sí que non se é unha usa, leyenda urbana, logo. sí que se usa materia orgánica para facer pegamento. Usábanse os cabalos tradicionalmente, pues, porque se fai con eso, pezuñas, ligamentos, nervios, etc. Non sei moi ben como é o proceso e tal, pero bueno, igual que en el Club de la Lucha facían xabón ca grasa das liposucciones, pois nalgún tempo histórico se facía pegamento cos cabalos. Efectivamente, entonces a teoría ahora é que Humpty Dumpty foron todos homes os que intentaron reparalo, pero utilizaban os cabalos non como animal de tracción, sino como pegamento, como materia prima. Bien, pois... E aquí acaba todo o feedback que tuvemos, Eu creo que exprimímoslo ben. Sí. Pouco máis podíamos sacar. Sí. Xa me sinto un pouco orgulloso xa de que tuveramos feedback. Mirade o que vos digo. Ora, o conto será se deixamos de ter. Bueno, siguiente por orden do día. Sí. Temos listas, así en general. Sí, listas. Podemos empezar por aí, porque así xa falamos un pouco. Sí. A min gustan máis listas de mellores do ano. É unha cousa que casi me gustan como género propio. É dicir, os artículos de web ou de periódico nos que repasan os mellores libros do ano, os mellores podcasts do ano e tal, gústame lelos. Despois os libros en sí non é que os utilice como recomendacións ou como listas de libros que me quero comprar. Os libros rara vez os leo, pero sin embargo, non sei, gústame saber cales son os que coinciden en moitas listas, porque se supón que son os que son, digamos, máis importantes ou algo por estilo. Dá un pouco unha imagen da cultura do momento, se queredes. Non sei, é unha maneira como de saber que está pasando sin realmente saber. Leeste un artículo de eses e dices, bueno, pois isto foi o importante deste ano e non hai necesidade de telo seguido mes a mes ou semana a semana todas as novedades. Con saber isto xa tes unha idea general. Entonces teño escoitado bastante ou teño lido bastantes listas de mellores podcasts do ano, entonces eu propuxenvos facer unha lista dos nosos mellores podcasts do ano tamén, pero non acabo de convencervos a idea, non? É que eu non son moito de listas, Eu a verdade que igual que ti che gusta ver un artículo ou ver un podcast que repasa o mellor do ano, eu penso, primeiro, eso sale a principios de diciembre ou a mediados, é dicir, xa están coméndose un mes, non é o mellor do ano. O ano non acabou. Eso dame un pouco, xa tírame para atrás. E o segundo que, non sei, pareceme un pouco meter aí algo para rellenámolo, entonces non temos que currarnos como se fuera un artículo novo, un capítulo novo do podcast, simplemente poñemos aí aquí isto e xa está. Pero, bueno, desde o punto de vista que o explicaches tú, como repasar varios e ver o que coincide e ver eso, estar no día da cultura do momento, pues eso sí que esa parte vexo un pouco a idea de facelo nosotros sería que eu teño a sospeita de que ao final eu escuito 40 podcasts e Javier escuita outros 40 ou 30 ou por aí, pero se nos poñemos a comparar, pois igual compartimos 25 dos 30. Tú escuitas menos, pero igual escuitas 15 dos 25 que escuitamos nosotros en común. Dame a sensación de que se xuntamos todos que non se sumamos todos non xuntamos 50 podcasts distintos. É un pouco a idea. A min, como se chama? A min o das listas non disfruto tanto como decías ti, pero ao final acabo consumindo bastante ao final en diciembre, acabo consumindo bastante. A min dame un pouco de pereza ás veces, digamos, sé como unha obligación
digamos, das empresas que producen os podcasts ou o que seña, ou que sacan os artículos das listas. E además dame un pouco de pereza tamén porque polo rollo de que non ten, como quen di, nada de especial diciembre en cuanto a eso. De feito, pois para certas producións, pois o mellor, pois era mellor facelo, eu que sei. Por exemplo, vou dicir, para películas, imagina, se alguén quixera decir mellor as mellores superproduccións do ano, non? Pois non estou moi enterado, pero hai épocas onde non salen películas desas, por exemplo. Sí, son máis as superproducións son máis de brao e as películas de Oscar son máis de xaneiro, por exemplo. Entón, se estás facendo as mellores E diciembre é o mes de Star Wars. Claro, entonces é un pouco, é como de maneira exagerada, pero seguro que xa empezaste a ver mellor da década. Non sei se o vistes, cousas mellores da década. Eu, por exemplo, comíme bastante audio de mellor da década NBA, non? Non con moita atención, pero bueno, tuve así un pouco de fondo, non? E digo, claro, ves aí a artificialidade de decir, home, que os mellores anos de non sei canto pois foron entre 2008 e 2012. Entonces estás fodido. Entonces, claro. Creo que a menor nivel pasa un pouco tamén co ano, ¿no? Además hai moi isto de sesgo de, como se di en español, recency bias, o sesgo do máis reciente. Sí. No, entonces claro, eu hago mismo nosotros, ahora cando nos puxemos a pensar isto, digo eu, pues, que casi non me acordo en canto a episodios particulares, é-me difícil pensar que escoitei eu en febreiro. Non sei se vos pasou a vosotros tamén. Contoche como fixen, Eloi. Eu collín e fume en iTunes, mirei os que me suscribira en Apple Podcast, os que na lista de por programas, os que me suscribín están ordenados por orden no que me suscribín, de máis atrás a máis adiante. Entonces deses, pois fui mirando, este non o escoitei, este ainda non o escoitei, este ainda non o escoitei. Ao final quedeime con 3. Claro, que son dos 3 dos que vos podo falar. Estás falando de podcast completos, non de episodios. No, claro. Que de episodios parecíame inviable. Sí. E que a min esa era a outra intención que tiña ao intentar facer un millor do ano ou un favoritos do ano, era que, bueno, é un pouco a mesma intención que teño casi sempre. A mí sempre me dá a sensación, porque escuito demasiados podcasts, probablemente, de que ao final o que faigo é escuitalos, pareceme interesantes durante o momento no que os escuito e durante posiblemente a seguinte hora, e 3 días despois xa non me acordo de ningún. Entón tamén a idea era un pouco intentar facer o esforzo de memoria de decir, oye, cales foron realmente os que naquel momento me pareceron que merecía a pena recordalos e intentar recordalos, facer o esforzo de, joder, darlles algo de, sabes, facerlles unha especie de homenaje, de decir, oye, sí, acórdome deste podcast, non se me quedou perdido no medio en toda a marea de podcast que escuito, pero tampouco fixo, a verdad. Como ao final o que decidíramos fora facer podcast aos que nos suscribíramos en 2019, ou esa foi a idea final na que acabamos poñéndonos de acordo, porque eso, eu quería facer un favoritos do ano, pero vosotros non parecíades que estar moi de tal, entonces a idea acabamos aterrizando na idea de facer unha lista de podcast aos que nos suscribíramos este ano, ou que descubríramos este ano. Entonces eu, como máis ou menos xa teña claro de cales falar, pois a verdade é que non acabei por facer o esforzo de intentar recordar realmente cales foran os podcasts que me gustaran dos que escuitara en febreiro. Nesa línea que dis, parece un pouco, non sei como di, se tiñas que facer o esforzo é que non son tan, sabes, pola mesma lógica que estaba seguindo. Eu creo que non. Non deixaron pegada. Eu creo que... Claro, estou lendo eso como decir, vamos falar dos que deixaron pegada. Pero se me tiño que esforzar para ver se deixaron pegada, pois é que non deixaron pegada. Non, pero eu estaba falando de capítulos en concreto, e ao final o que acabamos falando é de programas. Sí. Eu creo que, pois, mesmo dos programas que se me acordaron e que podo falar tranquilamente deles, ou que podo falar agora deles sin ter feito ningún esforzo, hai capítulos individuales que se me olvidaron completamente.
e que eran historias que me pareceron interesantes no momento, e que me deixaron a sensación de que o podcast en xeral, ou contribuíron a sensación de que o podcast en xeral era moi interesante, pero se me vou ao particular de cada capítulo, non sería capaz de recordar nin de que iba ou non máis aló das campanas. O teu objetivo era facer un Sóname Campanas anual. O meu objetivo sempre é facer un Sóname Campanas anual, porque eu sempre estou coa mesma obsesión de que me estou olvidando dos podcasts según os escuito. Ao final, si a maior parte das iniciativas que vai a ter de aquí en diante xa veredes como acababa despois de reducilas a eso, a decir, xa está outra vez intentando non olvidarse das cousas que escuito que lle gustaron. A min pareceme moi loable eso que dicías, xa te digo, parecíame tamaña hazaña, entonces por eso claro, che tirei para baixo. Será dedicarlle unha tarde aparte que eso non é facer unha lista de mellores. Eso, no, é unha lista de favoritos, de favoritos personales. Pero na lista de mellores nunca salen capítulos individuales. Sempre salen os podcasts enteiros. Hai unha boa razón para eso. É como decir, este é o mellor capítulo que leín este ano. E sacáchelo dun libro e non dices que libro é. Bueno, eso non o vas facer, pero sepáralo do libro como unha entidade aparte. No, pero é como se fosen contos independientes, é dicir, joder, gústame como escribe os contos este escritor, pues non é eso, gústame especificamente este conto que é unha historia pequena, con principio e final, con entidade propia, non é un capítulo dun libro. Cambiando facendo unha analogía, por exemplo, podría, digamos, hai podcasts que mellor ten máis sentido facer eso e outros que non. Eu, facendo analogía con series, pois o mellor hai, dicís, unha serie non ten sentido este é o mellor capítulo, pero o mellor de Black Mirror, pois de feito, pois sí que ten sentido, claro, decir. É que ao final os podcasts que escoitamos non son tanto, ou polo menos que eu creo que só escoito dous que poden ser análogos a unha serie, de ter guión e continuidade e tal, e todos os demais pues, son como series documentales, como a Vox Explained ou algo así, antologías de documentales distintos. Eso é verdad, que teñen máis entidade propia, non é un arco narrativo, normalmente. Tes unha lista feita, Eloi? Eu teño unha lista feita. Tes unha lista feita, Noé? Máis ou menos. Bueno, pois eu tamén teño algo. Empeza ti, eu gustaríame, Noé, que se foches o iniciador desta iniciativa, valga a redundancia, gustaríame escoitar. Eu quero ser o último porque creo que os que nombre eu xa os vades nombrar vosotros. Está moi ben porque de entre os tres o que máis claramente dixo que non se tiña preparado nada Fugueu, igual non o dixo suficientemente de unha maneira suficientemente clara, pero cando Eloi dice eu teño unha lista, Javier saca a lista e dice eu teño unha lista e eu digo, eu tamén. Entonces, eso, ao final acabamos acordando facer un pouco unha lista de descubrimentos do ano. De podcast que non son ou non tenen por que ser estrenados este ano, pero son podcast que nosotros descubrimos este ano. Eu definino directamente como podcast os que empecé a escoitar ou me suscribín durante 2019. Entonces, a min automáticamente acordeime de tres, o primeiro dos cuales é Nice Try Utopian, un podcast ao cual Javier lle acaba de dar un thumbs up. Sí, porque o que contesto estaba na súa lista de tres. Este problema xa empezamos a pero bueno, eu encantado. Un traballo menos. Nice Try é un podcast feito por Avery Trufelman de 99% Invisible, que este ano realmente fixo moi pouco traballo en 99% Invisible porque estuvo facendo despois fixo outro sobre moda que se chama Articles of Interest que igual xa é de fai 2 anos, pero bueno. Mirei, non? É de 2018 ese. Ves. Nice Try é un podcast de este ano
que fixo en colaboración con unha web chamada Curbed. Tíos, que mal estou falando inglés agora. Chamada dunha maneira que é imposible pronunciar nun inglés que non resulte Pronuncio en gallego. Curbed. Aí estamos. A web Curbed. Con B. Con D final. Non con D final. Non é como a Vértiz. É un programa que explica sociedades utópicas ou intentos ao largo da historia de facer sociedades utópicas e por que saliron mal. Entonces hai un programa sobre Chandigarh, é unha cidade na India diseñada por Le Corbusier e polo seu cuñado ou primo, non me acordo moi ben, primo, creo. Como unha fantasía brutalista en a cual o home era unha máquina e todo estaba ordenado e todo cumplía criterios lóxicos, que foron facer na India. Evidentemente se desordenou moi rápido. Por outra parte, no feito de desordenarse e de non seguir os criterios brutalistas e de que aparecesen casetos ao lado das casas de diseño e que, en fin, de introducir vida no que era un diseño demasiado lógico, demasiado impersonal, pues ao final o que acabou pasando foi que a cidade de Chandigarh sigue existindo, sigue sendo unha cidade incluso na que é moi cómodo vivir, particularmente boa para vivir dentro da súa región da India logo. Con lo cual, dentro do que cabe, pues foi unha utopía que é exitosa en tanto en cuanto sigue existindo. Cando moitas outras das que falan no podcast, que o mellor eran directamente, esencialmente sectas, pues tuveron un apogeo rápido e exitoso e despois pues desapareceron igual de rápido de maneiras moi, dramáticas pouco despois. Sí, bueno, non todas. A de Oneida, por exemplo, non morreu como secta, pero sigue funcionando como empresa de vajillas. Efectivamente. É curioso. É moi curioso, é un podcast moi curioso, tanto na súa... no planteamiento inicial logo, é unha cousa que me chama a atención, pero aparte deso, o que recordo que cada capítulo eran realmente moi interesantes. A mí gustou moito. Eu recordo, Eloi, non sei se tes algo, se estaba este programa na tua lista ou algo. Estaba na miña lista, en parte porque encaixaba moito, porque todo a audiencia esperaba que estuvese na nosa lista, pero teño que dicir que a mí non me gustou tanto. Escoiteina toda, pero non me emocionou, non me emocionou tanto. Tanto como emocionarme, tampouco me pareceu emocionante. Pareceume moi ben feito, que as historias estaban moi ben escollidas e que eran interesantes, e que tiñan como moito arco dramático cada unha, e que eran historias moi completas. E aparte deso, creo que polo menos aquí na sección focega de nada original somos moi fans de Avery Trufelman, e iso tamén axuda. E a min cuéstame a temática de como se van as cousas ao carallo. Sí. Eso é algo que sempre me chama a atención. Falando do cual, espera de que faigo... da igual, ahora xa non... Falando do cual, cousas que se van ao carallo, o meu outro podcast, ou outro dos meus podcasts descubrimento deste ano, é un podcast que creo que lle vai gustar moito ao meu primo Javier, que é Spectacular Failures de American Public Media. Non sei se che sona. No. Pois é un podcast que ten moitísimo que ver con Nice Try, que de feito sóname que o descubrín a raíz de escoitar unha entrevista con Avery Trufelman, que a vez entrevistaban tamén a directora, presentadora, produtora de Spectacular Failures, que se chama Lauren Over. É un podcast sobre empresas e por que fracasaron. Sobre grandes empresas que tuveron moito éxito en algún momento
e moitas das cuales tamén siguen existindo, de tanto éxito que tuveron, en que só seña por reconocimiento de marca, siguen existindo, pero que tuveron un fracaso estrepitoso. Falan de cando Blockbuster puido comprar Netflix e non o comprou. No, falan de Toys R Us, que sabedes que acaba de pechar fai relativamente pouco en Estados Unidos, ainda que siga vendo Toys R Us na Coruña, extrañamente. Falan de U-Haul, que é a empresa das mudanzas estadounidenses por antonomasia, que sigue existindo e que sigue tendo moito éxito. Realmente, se te planteas facer unha mudanza de unha ciudad a outra en Estados Unidos, o que todo o mundo fai é alquilarse un U-Haul e meter todas as cousas na furgoneta e facela eles. E, sin embargo, a empresa é unha empresa familiar, e a familia, que son os dueños da empresa, pois están peleadísimos. Houbo denuncias entre eles, hai unha leyenda urbana de que a morte da muller de un deles foi provocada de alguna maneira por outro ou por algún dos outros. Fai faccións enfrentadas que levan 30 anos denunciándose e contradenunciándose. En general, a empresa sigue funcionando ben, pero a familia, pois... Isto recorda... por todas partes. A historia recórdame totalmente a un reino europeo medieval. Isto, e a min recórdame a Detective Pikachu. Bien. O sea, entre Hamlet e Pikachu. Aí está, por aí, outra cousa e a outra. Pero a min teme boa pinta, Eu acabome de suscribir. Este a mí non me sonaba de conocelo, a verdad. E ademais, a outra particularidade que ten é que Lauren Over, a produtora do programa Spectacular Failures, tamén ten moita personalidade. Como a Avery Trufelman, que sabes que ten como seu propio sello editorial, sabes que é un programa seu, pois un programa de Lauren Over tamén conoces, tamén ten o seu propio sello, digamos. É moi graciosa, é simpática. Polo que vexo ahora mismo, decembro de 2019, está debeu acabar como a primeira temporada ou algo así, ¿no? Porque vexo que o último capítulo foi de agosto. Correcto, sí. O último capítulo que foi sobre as desventuras de Donald Trump en Atlantic City, quero recordar, foi, sí, por aí polo bravo. Aproximadamente a vez que Nice Try, eu creo. Volvendo a Nice Try, así por comentar tamén un pouco, de afinar, ¿no? Pues como decía, antes eu escoitei todos os capítulos e no momento pareceronme interesantes, pero ao final intento guiarme máis que para describir os meus propios gustos, dicir de canto estaba eu ansioso por escoitalo ou porque salise o novo capítulo e canto me acordo meses despois dos episodios, e se sabería contalos. Ainda que escoitei todo e diría que era ben feito esas cousas, recordo que nin eu estaba especialmente esperando o expectante a que salisen, nin agora me acordo de moitos dos capítulos. Acordábame da do Cubertería, acórdome ese de, como se chama, o da biosfera, esas cosas, pero non me acordo de moitos detalles. Entonces, volvendo o que decías antes, ou por onde me parecía que ibas tirando, non é? Pois que non me quedou moito na miña mente como para... Entonces, por eso, pues eso, como que baixan os puntiños para min se teño que mirar hacia atrás. Pero... Por exemplo, eu de Nice Try, un dos capítulos que máis que recordaba así de entrada sin mirar nada era o de Jamestown, porque coincidiu que empezou xusto antes de ler de escoitar ese capítulo, lera un libro sobre como se formaran as colonias americanas e contaban tamén a historia de Jamestown. Entonces, digamos, de revelo por dous sitios diferentes e que se coincidan no tempo, quédaseche mellor a historia, sí. En calquer caso, Spectacular Failures, sacaches o tema ou é un dos teus podcasts do ano? É un dos meus tres, sí, é un dos meus tres. Porque foi acordarme de Nice Try, que para min foi o estreno do ano, e automáticamente acordeime tamén de Spectacular Failures, que é probablemente moito máis entretenido. É máis lixeiro, digamos, menos, porque eu acordome de Nice Try que tiña un certo peso a, digamos, a ideoloxía de Avery Trufelman, que falaba moito de
Loren Over o que fai é facer bromas e chamar a seu pai. É máis simpático, máis lixeiro. Sí, ao acordarme dun, acordarme doutro, entón este eran dous da miña lista, sí. Bueno, pois... Creo que agora deberíades empezar vosotros, porque senón tampouco... Vale, pois Nice Try xa está falado, xa estaba tamén na miña lista. Eloi, si queres empezar, porque eu creo que hai outro que vamos a coincidir. Se non saco eu o tema... Sí, o terceiro creo que xa sei cal é, pero eu decidi non usalo porque non íbamos a pensar os tres. Eu se penso con vosotros, ese non vou decir tampouco, vou decir outro que creo que é rápido, e de feito creo que xa falamos medianamente, ainda que non sei se nun dos programas que ainda non está subido, pero eu diría que para min, aunque sei que non é deste ano, pero o feito de escoitei moito Startup, e a verdade que gustoume bastante. Creo que de feito é deste ano que sacaron un pouco a temporada da adquisición por Spotify. Creo que eso é deste ano, que salise eso foi o desencadenante para que eu escoitase os primeiros. Entonces, aínda non escoitei todo, pero para min tamén foi dos que máis escoitei con máis interese do ano e con máis expectación e que de feito que máis me gustou. Aínda que xa vos digo, aínda non cheguei o contenido deste ano da adquisición por parte de Spotify. Pero bueno, creo que xa falamos. Recórdome ben, falamos un pouco xa desto, non? Nun dos... É posible, pero podemos facer un resumen outra vez de que vai Startup. Sí, pues, Startup, pues inicialmente o programa este de como é Alex Blumberg, que é o fundador de Gimlet Media, para min tamén é referencia de alguma maneira, non? Ou garantía de sello de calidad. Pois o podcast de alguma maneira fundador do primeiro da compañía é un propio metaanálisis por parte de Alex Blumberg de como funda a compañía, basicamente, non? Sí, é dicir, funda a compañía para facer un podcast e o podcast que fai é explicando como funda a compañía. É un metapodcast. Sí, exacto. Por lo menos a primeira ou as dúas primeiras temporadas é así. Despois... Eso é. Entón, a primeira temporada, digamos, eu é a que marco máis como máis interesante. Despois fai outras temporadas ou outras series de capítulos centrándose noutras empresas, que eu tamén escoitei algunhas, creo que xa de feito o que comentáramos foi o de Twitch e o de Groove Sharks, que son cada unha un par de capítulos e tamén creo que se escoitan moi ben. E bueno, e a última parte, pois eso que ainda non escoitei de como sobre a adquisición por parte de Spotify, que bueno, para que non saiba, pois Spotify comprou Gimlet Media, non sei se na totalidade ou bueno, ou ten poder ejecutivo, non sei exactamente como son os detalles, pero bueno. Teremos que escutar Startup para enterarnos. E o rollo meta, pois ten o seu propio interés, pero a verdade que pois desde logo suena moi creíble de como funciona ese mundillo. Resulta interesante a implicación personal dos personajes, creo que tamén lle fai un gran favor, porque, bueno, a verdade que, pois eso, a xente dentro de ser pois xente, pois que seguramente, pois bueno, aínda que isto non funcionase, pois podesen seguir coa súa vida. Sí. Non lle se vai exactamente ao futuro económico da vida directamente. Exacto, non é como que alguén que estuvera pasando fame que se convirta eso, non? Pero eu creo que ten o seu punto, e ademais eu personalmente pois bueno, eu traballo nunha empresa que, bueno, é unha filial dunha multinacional, pero bueno, empecé desde cando éramos 4, como a quen di, e agora somos 30, en parte por diversas adquisicións que fixo a matriz. A realidade é que había moitas dinámicas eso de empresa que vai medrando de alguma maneira, a pesar de ser outras ser moi distintas, que hasta recordei como parecidas de algún momento da miña vida laboral. Algunhas dinámicas, pois algunhas boas, outras malas. Entón tiña ese punto tamén de personal de pois eso, de ver asociado ou verme reflejado un pouco nalgúns dos personajes, evidentemente non do fundador, porque non é o que eu fago nin nada parecido. Pero bueno, creo que a verdade que
se alguén está medianamente interesado no mundo empresarial de alguna maneira, creo que é bastante interesante. Si non, a verdad que non sei se é para recomendar para todo o mundo. É pero... curioso porque eu non estou tan interesado no mundo empresarial ou non estou nunha startup ni nada polo estilo, e o podcast escoitei a primeira temporada en fin, chamoume a atención o aspecto meta do podcast, está moi ben feito, o señor sabe contar historias, sabe crear interés, pero máis aló deso tampouco sentí ningún tipo de conexión personal con que parece que estás sentindo tú con él. Sí, aí xa digo, hai un pouco de eso. Non con Alex Bloomberg realmente, no, porque él está claro que está nunha situación de él está metendo os cartos, ele que está deixando o traballo, bla, bla, bla. A mí todo eso non teño ninguna conexión con eso, no? Pero sí teño a conexión con empresa pequena, no que todo o mundo fai todo, o mundo fai todo, como a quen di, ves como medra, ves como de repente un día daste cuenta a sensación de familia é un pouco distinta, primeiro non había conflictos e despois pues, darte cuenta de pues, simplemente conxuntando a máis de 10 personas ten que haber conflictos máis ou menos grandes, no? Esas dinámicas sí que me pareceron interesantes desde o punto de vista personal, no? Ainda que eu non teño, xa os digo, con Alex, pues, bueno, como xa sabedes, que a miña situación non ten nada que ver, no? Non tes 400 millóns de dólares de Spotify así no banco, non? No. De momento, nunca sabemos quen nos compra. Empezase con podcast, despois Nada Original Media está aí empezando. Bueno, pues ese foi un meu que quería comentar. Pero bueno, como creo, digo, xa comentamos un pouco en particular eu creo que falamos do Group Shark e do Twitch. Eu creo que sí, xa podemos deixar por aquí pasar a Rama que nos conte o seu, non? Sí, eu creo hai un que estou casi seguro. Hai que poñer o cascabelo ao gato, fala xa do que vou falar xusto do que eu creo que non coincidimos. Veña. Porque pues, ha sido o último, tampouco falo. Traballades vosotros por mí. Todo de vacacións. Dos tres que descubrín este ano é que vamos, non só que me suscribira, sino que os escoitara enteiros e os espero con algo de interés. Hai un podcast que é curiosamente o único podcast que descubrín non en internet, sino no mundo físico. Este ano empecei fórame celebrar o fin de ano a Londres con uns colegas. Este podcast descubrino con un cartel que o anunciaba pola calle. É o podcast de Guardian que se chama Today in Focus, e que é un podcast diario de reportajes e de entrevistas. O mellor, a veces que é de opinión, que directamente colgan a editorial que van colgar no periódico e falan dela no capítulo. E, bueno, claro, ao final, como son capítulos de entre 20 e 40 minutos e todos os días, moitas veces pues, non todos son interesantes, pero hai nos que sí. O sea, todo o que pasa con reportajes. Se te gusta o tema, pues vai che gustar. Recordo algúns en concreto, como, por exemplo, unha entrevista que lle fixeron xusto no seu 100 cumpleanos ao paisano que fixo que inventou a teoría de Gaia. É un dos primeiros científicos ambientalistas James Lovelock. Outros capítulos, por exemplo, pues, outro que falaba sobre o que é equivalente no Reino Unido do que aquí son os centros de menores non acompañados, que foi un periodista ali a falar con eles, a ver como estaban e tal, criticar a falta de fondos, a falta de inversión no goberno e tal, e as circunstancias nas que se criaban. E, bueno, outros capítulos sobre un artículo de opinión no que falaban sobre canto deberían ter que durar as penas a terroristas, pero que tamén se centraban pues, en rehabilitación, en como se entende o sistema penitenciario, si ten que centrarse no castigo ou en intentar reinsertar a esa xente na sociedade, e que se centraba tamén no tema do terrorismo e de como integrar outra vez de novo esa xente nunha sociedade occidental.
bueno, claro, hai cousas moi interesantes e despois, claro, como son moitos capítulos ao largo do ano, hai veces que hai que saltar directamente. Non vos vou decir... Pero bueno, é algo así. Do que me quedo do 2019 que cambiaron os meus hábitos de podcast, porque además é eso, ser diario, de lunes a viernes, ao final é moito. Pero bueno, ao final son unha cousa similar en la que seña diaria en lugar de semanal ao de Atlantic ou de da New York Radio Hour ou algo por estilo. Ao final é un repaso das reportaxes máis interesantes ou de feito o podcast do País Semanal que acaba de empezar fai creo que un par de meses é que, bueno, eso é moito máis un intento. O País Semanal saca un podcast todos os viernes nos cuales falan cos periodistas que fixeron os reportajes que van ser os máis grandes da revista dos domingos. Esta é moito máis claramente un intento de que vayas ao quiosco e lles compres a revista. Pero bueno, vai un pouco na línea de outros podcasts como de The Atlantic, non me acordo como se chama, Radio Atlantic. Radio Atlantic. De todas formas, non sei o del país, pero de Radio Atlantic normalmente tratan temas que están moi de actualidade. Claro, porque outra cousa é que Atlantic e New Yorker son revistas mensuales, pero que tenen un podcast semanal. Claro. Entonces tampouco é un repaso da revista. En cambio, isto é o contrario, é un periódico que sí que é diario, e o que fan é mellor temas de reportajes que se ten que pasar un periodista semanas ou meses traballando neles, sacarán na versión escrita, por supuesto, pero creo que sacan con máis profundidade aquí no podcast. Por exemplo, tamén acórdome así outro que fora falando do genocidio de Ruanda, que se cumplían, que sei, 20 anos, 15, 20 anos, e fixeran un reportaje sobre como cambiar o país nos últimos anos, como evolucionar a sociedade, que claro, foi unha sociedade que morreu un montón de xente, sobre todo que quedou casi sin homes, o país, foi unha sociedade no que as mulleres ganaron un peso e avanzou no tema de igualdade, pero solo por 25 anos. Solo por necesidade, porque non había homes para entrar no goberno, basicamente. Non foi un esforzo consciente de facer un país máis igualitario, sino que foi un esforzo que saliu da necesidade de que non había población masculina. Sí, bueno, siguiente podcast, podería dicirlo eu, siguiente descubrimento do ano. Sí. Creo que este tamén é un descubrimento que comparto con vosotros, ainda que espero que fose o único que se me ocorrise mencionalo, que é The Anthropocene Review. Non o puxen na miña lista. Non o puxen na miña lista simplemente porque non o escoitei todo. Estou en proceso. Non sei, Eloi, tú? Eu tiñao, aínda que non o escoitei todo, pero eu tiñao tamén como... Tú sí que o tiñas, non? Sí. The Anthropocene Review é un podcast de John Green, escritor de novela juvenil de bastante fama, aparte de youtuber e outras moitas cousas. O argumento do podcast, digamos, a idea detrás, é que fai reviews de distintos aspectos da vida moderna e as puntúa nunha escala de 1 a 5 estrellas. En general, polo nombre, en principio parece que a idea original pretendía ser pois valorar o impacto da sociedade na natureza, e sí que pode ser que en principio fose eso, pero últimamente eu creo que cada vez máis é simplemente un podcast de un señor pois de 40 anos con bastantes problemas de ansiedade, con bastantes dificultades para o día a día, digamos, utilizando casi como terapia ou como falando un pouco das súas propias obsesións e das cousas que ten na cabeza, repasando a súa vida, falando dos seus pícaros. É unha cousa que dá unha imagen, dá como unha ventana, é un podcast que hai un cada mes. Cada mes, pois de repente apareceche un capítulo de 20 minutos que che dá unha ventana ao que está pensando John Green durante este mes, que normalmente é moi interesante, unha persona que merece a pena escoitar.
Iso, ten un capítulo cada mes, con lo cual leva 2 anos, realmente só leva 20 capítulos, son aproximadamente de 20 minutos ou media hora, escuítase moi fácil. Casi dá pena porque ao ser tan fácil de escuitar dá un pouco, é demasiado fácil pasarlle por encima e pasarlle por diante, escuitalos todos seguidos, e sin embargo parece que merece que non ser paladeado, digamos, merece que o escuites e esperar un cuarto de hora pensando nel. É verdad que además é como moi tranquilo, non sei, a sensación de audio fala lento e con pausas, no, para que paladees de alguma maneira o que está dicindo. Sí, e é solo él falando sin efectos sonoros detrás, simplemente é moi de alguma maneira moi emocional tamén, no? Porque o que decías, no, conta historias súas. Creo que para o que nos escoite, creo que un ejemplo, porque eu dá a sensación de que non nos quedaría claro, pero un par de títulos eu creo que vale a pena comentar, no? Normalmente en cada episodio leva 2 temas, además moi independientes, diría eu. Primeiro, pois eso, mitad do capítulo fala dun, ao final de esa narración e descripción do que lle fai sentir, di 3 stars. A súa puntuación en estrellas, sobre unha escala de 5 estrellas. Entón, eu, por exemplo, teño aquí diante, o último que escoitei foi un bello, creo, de feito, que é o de Teddy Bears and Penalty Shootouts. O sea, peluches penaltis. Ou, vexo aquí, concursos de comer perritos calientes e quimioterapia. O sea, moi variado. Sí, as pinturas de las cos e o menú desayuno do Taco Bell, a pizza hawaiana e a meningitis viral, cometa Halley e cólera, efectivamente, ou susurrar e o tempo. A fin, a verdad que creo que descubrín por vosotros, pero a verdad é como quen di, son cortiños, escoites moi fácil, e descubrirlo por nosotros, pero calquera dos tres puido descubrirlo por Roman Mars, que sacou un capítulo de 99% Invisible. Eu descubrino aí, falando, de Anthropocene Review. Directamente colgou 2 capítulos de Anthropocene Review. Eu teño que dicir que eu non me restringín para nada a 3 e dixen, isto é do que podo falar. Eu non é que me restringira, é que non encontrei máis quero dicir, puxenme de criterio que os levara ao día ou que escoitara todo o que salira desde que os descubrín. O sea, non, por exemplo, de John Green gústame, pero escoiteille poucos, porque tamén é o que dice, non é? Que non son chapetas de escoitar 8 seguidos, ainda que por tempo podría ser perfectamente, senón que hai que coller comelo, paladealo, é un postre. Se fose tan estricto de decir levalos todos ao día, non podía falar de ningún. Vale. Pero bueno, entonces, se queredes, digo, gasto un que como que teño máis, teño menos para que falar porque non os escoito todos. Se queredes, despois seguimos, porque non é xa gastou os seus. Pero bueno, un que creo que podemos falar tamén. Solo me queda un, sí. Sí, pues entonces deixa de que eu gaste, vaya tachando. Bueno, podedes falar vosotros casi tanto como a min, pero tamén a raíz de, incluso isto a raíz de nada original, este descubrín ali, escoitei casi todo de vez Califate, acabei no de feito fai. Sí, o de Rukmini Callimachi, que o Callimachi, bueno, non sei como se pronuncia. Pero, de feito, creo que xa mencionamos un pouco nalgúnas das nosas conversacións, non sei se entrou na edición ou non, pero descubrino gracias a isto, escoiteino, gustoume moito, a verdad. Como unha rápida descripción por se alguén nos está escoitando ahora e non escoitou o anterior, pois é un reportaje repartido en 8 ou 10 capítulos, como quen di, aproximadamente, sobre o proceso periodístico de Rukmini Callimachi cubrindo o ISIS
durante, bueno, non sei cantos tempos se supón que cubre, no? Está moi personalizado pois nunha das fuentes que ten, como quen di, que é un bueno, é un rapaz ciudadano canadiense, sí, é un rapaz canadiense que de origen, non me acordo de onde era, pero bueno, de origen cuyo origen é un país de maioría musulmana, non me acordo exactamente cal era. Era iraní, verdad? Diría. Non me acordo, eu escoitei fai moito máis. Non... Bueno, Sí, eu ese podcast estaría na miña lista do 18. Claro, eu escoitei na hora gracias a, como decía, gracias a nada original. E bueno, é así, conta un pouco personalizado a vez de un pouco o proceso periodístico de a raíz, pois eso, desta fuente que ten, no? Que é un rapaz que vive ali, pero que viaxou a zonas en conflicto, despois volve, entonces contalle, non lle conta, hai que saber canto se pode creer ou non. Tamén conta, non só eso, no? Tamén conta como algún viaxe que fai a Mosul, como vai, en xeral o proceso este que fai, unha das cousas que ela fai, bueno, ela máis o seu equipo que teña, pois que van a zonas recuperadas, digamos, por fuerzas aliadas, vamos dicir así, ou polo seguridade nacional do país que toque. Cando recupera zonas a ISIS, pois vai aos países, vai aos edificios e vai vendo pois que documentos deixaron ali, esas cousas, ou sobre todo é moi centrado en burocracia e capacidade de gobernar de ISIS, que foi o do que máis interesante sí, na burocracia diaria das ciudades baixo control de ISIS, e realmente por que as ciudades, digamos, aceptan o control de ISIS, e ao final o que a tesis de Rukmini Callimachi é que, bueno, pues porque fan funcionar as cousas, porque os juicios, non juicios religiosos, sino por roubos ou por pequenas discrepancias que teñan cada un, pues empezan casi desde o principio, son, digamos, eficientes no día a día da ciudad, non? Sí, hai unha frase que non sei se é dela ou de alguén a que entrevista, ou creo que é esa que vi do podcast ou así, que non deberíamos estar preocupados pola capacidade de atentar de ISIS, sino máis, bueno, que non debería, perdón, digamos, deberíamos estar máis preocupados de maneira relativa da capacidade de ISIS de gobernar máis que de atentar, ¿no? Como, de alguma maneira, como que o de atentar, pues sempre houve grupos terroristas que foran capaces de atentar, pero, pues eso, Al-Qaeda non, seguramente, pues non, que supoño a comparación máis cercana, pues non foi capaz de controlar territorio e gestionar un territorio hasta os detalles de recollida de basura, ese tipo de cousas, ¿no? E iso é o que máis asusta. Creo que estaba moi ben feito, é moi entretenido, e hasta ten a súa parte de, dito así, documental, pois igual para a xente que lle guste máis a ficción, diría que non lle fai xustiza, porque ten un arco narrativo relativamente interesante, que doulles bastante cuco nese sentido, pareceme. Sí, además eu creo que o primeiro podcast, ou podcast, digamos, franquicia de New York Times da sección de audio, o primeiro podcast que fixeron unha renovada sección de podcast do New York Times que fichara a xente de This American Life e de Radiolab para abrir unha sección de podcast. Este foi o primeiro. Evidentemente escolleron tamén a unha das súas periodistas ou reporteiras tamén máis franquicia, máis conocidas, e este era un pouco a base, o éxito deste que va a ser a base sobre o cual farían todos os demais, que non sei ata que punto seguiron despois. Eu non escoitei ningún outro podcast de Time. Tenen un agora en español. Bueno, o de, como se chama? O de Michael Barbaro, ese non é do Times. O diario, o Daily, The Daily. Non conozco. Bueno, pois eso. Xa vos digo, creo que é moi interesante. Isto, de feito, recomendei yo a xente que sei que non escoita podcast como costumbre, de alguma maneira, pero pareceume... Sí, como nosotros, non? Ni como costumes, ni como nosotros. No sentido de que pensei que, vamos, é interesante incluso para facer o esfuerzo, penso eu, para xente que non este acostumbrado a esta maneira de consumir
información / Correcto. entretenimiento. Pero bueno, se credes estamos moi de acuerdo realmente, ¿no? Demasiado. Paso siguiente tamén, que tamén sei que vamos a estar de acuerdo se credes, despachámolo. Sí, aparte, a ver se o despachamos dunha vez, porque xa que estamos na vecindade, pues vamos a falar dunha vez del, non? Sí, pero ese deixámolo para o final, non? Ainda non falamos del. No, eu creo que estamos todos de acordo, pero bueno, eu vou mencionar dous rápidos, diría, porque un deles creo que xa falamos tamén, pero para min tamén foi un dos descubrimientos e escoito con bastante profusión, por lo menos comparado co resto do que escoito, é Switch on Pop, que se non me equivoco xa falamos, non é ti escoítalo, pero Rama ti no, verdad? No, sigo sin escoitalos. Suscribíme, pero teño que encontrarlle un hueco na miña agenda semanal de escoitar. Ahora xa o fai por orgullo, xa dice, tanto vos empeñades en que o escoite, pues, No. Está aí, está, mira, na lista teño dúas listas, as dos que vou escoitando, me vou poñendo ao día, que son Add to List and List, e a de Vault, que son os que vou sacar dai en algún momento para poñerme a escoitalos. Está o primeiro en The Vault. Pois, non sei, xa falamos del, eu creo que de feito descubrino a raíz ou moi, non sei se foi a raíz, pero moi cerca de cando estuvemos falando da sintonía do podcast, da sintonía do podcast que contaches, non é? Más ou menos era cando estaba empezando, creo que debía ter escoitado un capítulo e ese ainda non escoitara, pero desde aquela verdad que fun escoitando moitos, e incluso que é verdad que fixeron esta, igual non é a mellor época, porque un dos autores, un dos host estuvo de baixa de paternidade, entonces fixeron como, digamos, si unha temporada tuveron de invitados especiales. Eso é, de invitados especiales. Entonces, salíase un pouco da línea do que era o programa habitual, pero bueno, tamén eu escoitei varios deses e tamén estuveron ben, a verdade. Pero nada, eu dos últimos que escoitei destacaría o do Baby Shark. E tamén que precisamente era un de invitados, verdad? Con invitadas, sí. Sí, o de Baby Shark, así como recientes, non deste ano, como empecé deste ano, pois non sei se sabería, pero tamén pareceu moi interesante tamén fixeron un de Rosalía, ver, supoño que de Rosalía estamos normalmente expostos á opinión dos medios españoles, ver un pouco a visión desde outro lado, pois pareceume tamén bastante interesante, a verdad. Sí que é certo, sí. Estaba despois que ao final a que o facía decía moito, isto é a tradición flamenca e todo era a tradición flamenca, era como, bueno, non é todo tan fácil. You know not. Claro. Fucking Money Man de flamenco non ten nada. Claro, nada. Eso é rumba catalana. Poñan a canción esta que cantara nos Goya de Se me das a elegir, que é unha, pues, son os chunguitos, non sei que son originalmente, decía, é unha canción tradicional del flamenco, digamos, unha canción tradicional do flamenco, a maneira de decirlo un pouco, tal. Ese pareceume moi interesante, tamén, pero non polo que contan de Rosalía, máis ben senón polo que conta da visión que teñen o outro lado do Atlántico de Rosalía un pouco e da música flamenca, ¿no? Aparte de cando se peleaban aí por describir que é eso de duende, pareceume tamén bastante curiosa. Bueno, non sei, pero bueno, non é único, hai capítulos, a min pareceme capítulos bastante interesantes, e comparativamente tamén sei que vosotros escoitades outros capítulos, outros podcasts que son musicales, son Exploder, por exemplo, Punch Up the Jam. Sí, eu escoitei un par de capítulos deses, pero teño que decir que para min están un escalón por debaixo do que me gusta Switch on Pop. Punch Up the Jam realmente é unha criatura distinta. Sí, correcto. Punch Up the Jam ten máis que ver con How Did This Get Made que con Switch on Pop, non? Sí, pero bueno, como género en plan de podcast que falan de música de alguma maneira, non? Que podría ser imagino a personas que digan, pois a min gostame escoitar podcast de música que encaixarían ambos, non? Pero son moi distintos, a verdade. Treses, digamos, Broken Record sería outro podcast de Malcolm Gladwell sobre música. Eu casi como favorito dele sería Son Exploder, non? Me parece normal. Eu escoito moito máis Son Exploder, é verdade. O de Gladwell
Depende do invitado que traiga e do programa e tal, pois cóstame a veces. O programa faiso moi largo e se non te interesa, por exemplo, fan moitos de country, é un género que non conozco e non me acabo de tal. Pero bueno, sí que son moito máis en profundidade que os Les Son Exploders. Os Les Son Exploders centranse nunha canción e como o artista describe o seu proceso e tal. A mí fanseme moito máis a menos. Bueno, o de Switch and Pop teño que darlle unha oportunidade. Está aí. Eu non o vou de poñer por diante Son Exploder ou ese, porque ese está sin probar. Ainda non o conocemos. No, está claro. Pero está ben que teñamos un pouco de diversidade. Hombre, algo de diversidade, que senón mal va. Sí. Bueno, puxen outro que simplemente vou mencionar, pero moi rapidamente, levo escoitando, estou no escoitando, pero bueno, básicamente por mencionar, non sei se o seguides ou conocedes, un que se chama More or Less, e é un pouco é da BBC. Eu diría vaina un pouco na línea de fact check, ¿no? Que se leva ahora sobre un pouco anumerismo, ¿no? En general, ¿no? E falan así en términos estadísticos de se noticias que se están dicindo son correctas ou un pouco incorrectas. No, é moi cortiño e, bueno, a veces son interesantes. Eu descubrino a raíz de diría que a raíz da serie Chernobyl falouse moito de Chernobyl outra vez, no? Empezaron a, pues, algún dos números que salían en Chernobyl de número de mortos, esas cousas. Ao final, moitas veces é un fact check, pero a diferencia de outros que se escoitan por aí, a resposta ao final suele ser que difícil é todo. E non hai respostas fáciles, non? Entón, nese sentido, son bastante honestos, a verdade, e, bueno, son cortiños. Non o conocía, pero teño aquí aberto e sí, estou vendo que son moi cortiños. Teño moitos capítulos que non chegan aos 10 minutos. Sí. É unha cousa moi cortiña, pero eu diría que en general é relativamente honesto. Este vou dar unha oportunidade. Este vai salir vai entrar na tu listen list antes que 10 minutos é cortiño, pero 10 bueno. 10 minutos, sí, eso. Se ao final dentro dos meses os coitades tamén, nalgúnha ocasión podémoslo rememorar e ver se vosotros se ao final vos deu a mesma sensación. Raro que Javier vaya a escoitar un podcast sobre estadística. No, rarísimo. Sí. E non teño máis, a verdade. Bueno, teño o que creemos que temos todos. Xa postos a crear hype, pero non falar dele, darlle voltas e non mencionalo, pois antes de eso, acabome de acordar de un que estuve comprobando que era deste ano, que o escoitei este ano, que é vaya por Dios. É que me salía o nombre Este claramente moi memorable. No, pues a min gustoume moito. É un podcast sobre a historia de Céranos e de Liz Holmes. Sí. Algo falarás del, non sei se... The Dropout. Vale, pues un podcast que acabo de comprobar que escuitei neste ano, que descubrí neste ano, que desde entonces xa me olvidara todo o nombre, pero técnicamente valería, que me gustou moito, que é The Dropout, un podcast sobre a historia de Liz Holmes e de Céranos, que, según estamos dicindo, sí, canto máis o menciono, máis me parece que xa falei del últimamente, non? Pero non sei se falamos del no programa, eu creo que faláramos no grupo ou algo así. Pode ser. Pues, seguindo un pouco coa miña unidade temática de cousas que se foron ao carallo, aparte de Nice Try Utopia e Spectacular Failures, pois outro que foi un failure espectacular foi a historia de Céranos, a que a empresa, supoño que farmacológica ou de tecnología sanitaria, que pretendía revolucionar a maneira na que se fan os análisis de sangre e as deteccións tempranas de enfermedades. Durante moitos meses estuvo valorada en miles de millóns de dólares e iba a ser o seguinte unicornio, a seguinte Apple, e ao final pues, era unha estafa
espectacular, cando se descubriu, pois, avergonzou a políticos de altísimo rango de ambos partidos que pertenecían a súa como se chama, Consello de Administración, ou que lle fixeran publicidade, ou que lle chamaban a Liz Holmes a próxima Steve Jobs e demais. Sí. É un podcast, non sei se son 6 ou 8 capítulos, 40 minutos, pouco espesito de escutar, pero realmente a historia merece a pena. Nada, eso é unha mención que, bueno, a verdade é que non é dos, probablemente haya podcast que me gustasen máis durante o ano e que se me escapasen, pero según estábamos falando, pois foi o que me acordei agora. Dito isto, falemos dunha santísima vez de Throughline, por Dios. Vamos a iso, vamos entonces a falar do que xa sabemos que queremos falar. O que nos escoite igual pensa que isto estaba xa preparado, pero realmente non compartimos as listas de cada un destes. Damos o último do que nosotros tíamos na lista de cada un dos tres. Throughline, ¿no? Efectivamente, correcto. Non sei hasta que punto por que sabíamos que o resto sabía que iba a falar del. Eu creo que porque directamente na grabación do último capítulo, cando empezamos a falar, ou non na grabación, senón na última chamada de Skype, cando dixemos, oye, temos que facer unha lista deso, eu dixen, vale, pero procurade que non sean todos Throughline. Vale. Throughline é un podcast detrás do cal hai dous hosts cuyos nombres non me atrevería a pronunciar, pero meu primo sí. Eu sí. E que contan historias de eventos pouco coñecidos da historia, ou que dan un punto de vista novo desde o que interpretar o presente. É o podcast de historia da NPR e destaco deste ano algún capítulo como Opioids in America, War of the Worlds, que explica a cisma entre suníes e chiíes, ou Scorched Earth, que falaba dos campos de concentración en Sudáfrica e de como desde aquela que iso naceu na guerra entre ingleses e holandeses pola colonia e que deu lugar ao apartheid. Eses foron os capítulos que destaquei. Pero, bueno, ten moitos máis destacados, Quer decir, todos me gustaron, moitos descubrironme cousas que non, episodios que non conocía. Eu, de feito, teño que dicir que, por exemplo, ningún deses tres que mencionaches o escoitei e, aínda así, debo para telo como destacado do ano. Eses non é que non me gustaran, é que nin os escoitei, non? Non sei se eu destacaré dos que escoitei, a min gustaronme The Siege of Mecca, pois eso, de un pouco o evento de, non sei como decirlo, ¿no? De como tomaron como se chama? Kaaba ou, bueno, ali en Mecca, onde van ao sitio de peregrinaje. No Friend But the Mountains, ese creo que é bastante reciente, que fala dos kurdos. Sí, que é reciente porque foi a raíz da decisión de Trump de abandonar Kurdistán ou de abandonar os kurdos, os peshmergas tal. Mass Incarceration, tamén me descubriu algo que eu tampouco conocía. A min, bueno, veña, eu xa que dixo o meu primo que non se atrevía e que eu me iba a atrever, veña, a min o que me chama a atención, máis algo de que en general pues, é un programa sobre feitos pasados e a súa conexión en teoría coas cousas que están nas noticias, un pouco para dar contexto histórico das noticias do momento. Ese xa houve algún outro podcast que incluso que empezamos a escutar, algún de Gimlet Media, me acordo que durara pouco, pero que tamén tiña unha idea similar, pero máis aló deso, que a particularidade que ten este podcast que me chamou a atención é que máis aló do que é o seu argumento inicial, os dous presentadores que son Rand Abdel Fattah e Ramtin Arablouei son creo que ele era palestina e ele é iraní e realmente dan perspectiva do que está pasando no mundo árabe e do que está pasando en Palestina, do que está, pois eso, o que decía Javier antes da división entre suníes e chiíes, e dan un pouco unha perspectiva que eu non tiña hasta ahora. Igual falar, o sea, escutar sobre
sobre o mundo árabe, se queredes, sobre a política árabe, pois o máximo que podes escoitar é a Caliphate de Rukmini Callimachi, que é a perspectiva occidental do que está pasando ali, pero eles tenen a perspectiva pouco de no, bueno, siguen sendo occidentales porque son americanos, fillos de emigrantes ou que seña, pero americanos, pero tenen máis idea do contexto histórico e realmente moitos dos seus capítulos son eso, dar contexto ao que está pasando no Medio Oriente. Correcto. É unha cousa que máis que destacar capítulos individuales, que non creo que seña capaz, pero un pouco ao que me chama a atención do podcast ese é un pouco eso. Eu nunca non me parecen moi personales os episodios, no sentido de que ou non me dá a sensación, no, que son historias Por que, exemplo, pues eso. Non sei se escoitacho de Sunise Chis, No, ese no. Eu creo que nese no que máis falan de que ela é culturalmente ou familiarmente, non me acordo, suní, digamos, e ele é chi ou algo polo estilo, quizás teña ao revés. Non, creo que acertaches, pero... Non fala nada ben da imagen que teña, se non sei se o iraní ten que ser chi ou suní. No, o iraní é chi. É chi. Vale. No capítulo no que falaron de como o goberno como hacía interferira no goberno de Irán, sí. Aí tamén falan desde un punto de vista da súa familia, de como vivirán eles desde ali. Pero non me acordo o nombre do capítulo. Tampouco. Era como... É un dos primeiros da temporada. É o capítulo sobre o goberno de Mossadegh. Sí, a ver, claramente hai moitos episodios que son, pues, como decía Noé, do mundo árabe ou pues, dos conflictos que hai nesa zona, ¿no? Pero xa vos digo, é verdad que non escoitei tampouco tantos como a vos, ao mellor, pero deu unha sensación que algún deles, desde logo, pues, que poderían... 4 Days in August era o nombre do capítulo que estábamos buscando. Ese tampouco escoitei. Sí, perdón por interrumpir. Nada, que va. Que poderíamos ter contado simplemente historiadores ben informados. Pasa que claramente, pues, eles seguramente teñen, pues, de alguma maneira, sobre todo, interés, ¿no? Pero, por exemplo, xa vos digo, de Mass Incarceration son historias americanas e gustoume igual o capítulo, efectivamente, o da crise dos opioides tampouco tenden por que ser especificamente capítulos de... O capítulo da crisis dos opiáceos non ten absolutamente nada que ver con eles culturalmente, porque hasta que máis afecta é a xente blanca. Claro, sí. Pero hai capítulos que sí que lles dan esa perspectiva que... Sí. Agradeces, hai cousas que a mellor eu non son capaz de ver como personal, pero a realidade é que hasta que viñeron eles, pois non estuvemos falando de... ou eu non escoitaba podcast desa temática, non? E además seguramente vos vai sempre como os intereses de Occidente, como quen di, non? En lugar de... Sí. Bueno, nese sentido, como decías antes, cambia un pouco o tono seguramente respecto a... igual que Califato ou algún que outro verá que non... Sí, non é o mismo estar desde fora mirando dentro que estar un pouco con medio pé dentro, aunque seña. Sí. Cambia un pouco a perspectiva. E de feito, eu creo que o exemplo do capítulo este que acaba de buscar Javier, de 4 días en agosto, é outro exemplo moi claro. É dicir, o primeiro que dice na introducción é para toda, esencialmente para a opinión pública estadounidense, ao problema de Estados Unidos con Irán empeza na crisis dos rehenes. No 79, nos tomas de embajada e tal. Efectivamente. E eles son os primeiros aos que lle teño escoitado pero a CIA é un operativo da CIA que directamente participou no derrocamiento ilegal do primeiro ministro Mossadegh por ser filocomunista ou máis ou menos ter pinta de izquierdista anteriormente. E algo que eles dicen de cara á súa propia audiencia, pero como español, pues, tiña a mesma idea das relacións iraní-estadounidense polas mesmas películas ca o espectador medio estadounidense. Al final, España é un país occidental 100%, o sea, así que non
non temos nada, o sea, toda a influencia dese conflito venos da parte de vista americana. Vale, unha cousa que eu suelo de alguma maneira cuñadear é sobre a historia que se dá no colegio. Non sei se cambiaría ahora, ¿no? Pero eu diría que o mundo está bastante máis globalizado que cando nosotros tres estábamos en bachiller ou en secundaria, verdad? Sí, pero tú crees que os libros cambiaron? Eu creo que non, pero creo que sí que deberían, porque eu teño bromeado, é verdad que cuñadear totalmente, porque eu non me considero unha persona moi ducha en historia, ni moito menos. Para eso estamos aquí Escoitando podcast de historia, ¿no? Pero eu o exemplo así un pouco máis claro, como que recordo así das clases de historia de solo nos importa o que nos toca moi cerca, era decir, y bueno, y se destruye el imperio romano y se dividió en dos. Uno no nos interesa y otro sí. Y uno nunca más volveremos y de la otra mitad nunca más volveremos a hablar. No sé si te da esa misma sensación, ¿no? Es verdad que es simplista, pero sí, o que China non exista. Que China non exista, ou eso, Oriente Medio non exista, ou solo existe cando a partir de que estudias, que eu, bueno, personalmente non cheguei, pero sí que é verdad que estaban nos libros pues os conflictos dos 90 a partir de que esos países descubren que teñen petróleo, como que di, ¿no? En general. A partir de aí cando aparece Oriente Medio nos libros de historia en España, ¿no? Non creo que cambiase, pero dame a sensación de que temos maneira de saberlo en realidad, pero probablemente non. Bueno, mi manera de saberlo, algún contacto tenemos para preguntarle que pone os libros de historia, ¿no? Pero das próximas generacións de millennial para arriba. Eu preguntar que miña tía é profesora de literatura, seguramente ten acceso a profesores de historia, lógicamente, ¿no? Pero non creo que cambiase moito. E bueno, a verdad que eu agradezo moito todas esas historias, como decía a Rama, ¿no? De eventos que eu, a verdad que non me contaron nunca, nin polo que sea, nin acabei pegados a él, ¿no? Pegados a él culturalmente. Non hai películas, non hai estas cosas, ou as que hai son desde o punto de vista moi occidental, yankee, se me apurades. En fin. What's bringing us joy lately? Efectivamente, que rapaces, que nos, aparte da visitar a familia e que nos den regalos os reyes e estas cousas, hai algo que queirades destacar como que vos puxeron contentos ou que vos deu alegría ás vosas vidas esta semana? Eu teño algo que decir, sí. Comenta, Raúl. Que sabedes as contas de tipo out of context, sí, que están aparecendo en Twitter últimamente. Hai de todo. Sí, son eso, clips de vídeos, pues eu os primeiros que encontrei foron os primeiros que chegaron ao meu feed foron eso, de políticos, discursos de Pablo Iglesias ou de Arrimadas, sacados de entrevistas sueltas de hai anos e tal, e que agora se poden malinterpretar ou que levar a un contexto que, vistos así totalmente sueltos, poden ser graciosos. Cando os descubriches? Descubrinos, pois, este mes, seguro, pero nos últimos 15 días, diría eu. Pois fíjate, eu, igual agora foi a explosión, pero a miña referencia non son as cuentas, digamos, para empezar non é nacional. Eu recordo, a primeira que saquei, eu creo que foi Regular Show Out of Context. Que é Regular Show? Regular Show son uns dibuxos, pareceme xeniales, de historias corrientes, chamanse en español. Están en Boeing. Son dibuxos infantiles, pero diría que teñen unha capa adulta, non para ver capítulos en plan, non é Ricky Morty, como que en día así, non son dibuxos para adultos, pero algunha vez pilleiros no hotel e son graciosos. E tamén eu pero falo de fai meses. Vale. O de, para min, out of context máis ben eu descubrino como humorístico, para decir un chiste, pues eso, sacado de contexto, cortiño, e ten pues un humor distinto do que tería nun contexto máis grande, como que di, ¿no? Pero a verdade que sobre todo humorístico. Non, vale. De feito non vira ningunha destas de políticos. Non vi ningún exemplo de políticos,
o rollo dos de políticos Sí. tamén é intentar buscarlles Sí. Hostias, algo é humorístico ou a veces para coller algo que se escapa totalmente do discurso que teñen agora ou coller algo que directamente non vamos, que visto así suelto sin o contexto da entrevista Sí, choca moito. Sí. Pero bueno, de todas formas o que me alegrou a vida últimamente foi un tío genial en Twitter que apareceu aí e que colleu escenas da Nani da serie ca doblaxe da gallega. Ten Javier escrito algún ser de luz brillante sería... Sí. Decidiu que o mundo sería un lugar millor tendo unha conta de clips soltos de escenas da Nani con doblaxe da gallega. Hasta vos puxen un enlace. Sí, vino, eso é retuiteáchelo ese ti tamén, verdad? Sí. Vamos, debe de levar como 30 ou 40 vídeos e eu xa teño metido que me alerte cando aparece el nove. A miña pregunta con este, de feito pensei no tweet antes de, porque vincho o tweet antes de ler as notas, foi, Sí. neste caso, esta persona, de onde sacou os clips? Está a Nani en algún tipo de en gallego en Netflix ou en HBO ou no Prime Video ou que estará na web da gallega. ou na web da gallega. Terá os dereitos. Ou no archivo da galega, non sei. Ou no archivo da galega. Igual é alguén que traballa Nunca ali. entrei, pero que claro, digo, será alguén que traballa ali, alguén que ten os DVDs da Nani na súa casa. Os VHS, tío. Sí, pero teñen boa calidad os vídeos que compartiu Rama. Non sei, foi o que pensei cando vin ese vídeo, pero fixo... Non sei quen é nin que fai, pero alegroume, vamos. Ben feito está. Primeiro foi a Navidad, a familia e tal, e despois a Nani. Non. Temos, podes poñer clips de música da intro para ilustrar esta sección. Está a ver ahora mismo buscando vídeos da Nani en a página da gallega, pero no, é que, de feito, porque senón o primeiro que se me va a mente é que entonces iría a buscar por curiosidade o mundo de Bigman. O mundo de Bigman iría a buscar. O mundo de Bigman, sí. Que seguro que tamén seguro que hai tamén o mundo de Bigman out of context, seguramente. Eso será o seguinte. Eso xa pode fazer Javier. Ahora que xa lle deron unha idea. Descubriu que a web da gallega hai contenido dese tamén. Que che alegrou a ti a semana, Eloi? Pois a min alegroume. Teño que pensar normalmente este tipo de cousas, pero despois saquei algo medio coherente que dixen nostalgia tecnolóxica un pouco, no? Anti-obsolescencia programada. Que, de feito, houve un capítulo de obsolescencia programada de Throughline, que ve moi... Sí. Non sei se oístes. Sí, eu xa escoitara a historia por outro lado, pero bueno. E o conto era que, tamén un pouco nesa línea, hai dúas aplicacións que consumo bastante tempo no teléfono ou en distintas estas. Unha é a do Twitter, pero que eu non utilizo a nativa, e o lector de RSS. Ambas aplicacións, por distintos motivos, cando as fun ver recientemente xa non están no Google Play, entonces era unha crisis como quen di, no? Pero tiña por aí as APKs guardadas nalgún backup, e tamén con certa pelea de quitar permisos do Twitter a outras aplicacións, bla bla bla. Ao final conseguín que funcionasen nesa pequena pelea anti a obsolescencia programada do software, que tamén hai, non só a de hardware. Bueno, pois eso, tras tamén en parte con interacción con algunha persona random de Twitter que tamén lle estaba pasando o mismo, pois tamén aí saquei así que esa colaboración alegroume un pouco. Ese acto de rebelión. Sí. Por dúas partes. E por outra parte tamén, xuntando desa maneira, tamén no mismo RSS, pois tamén recentemente leí un par de artículos que son moi da blogosfera, que son de blogs que resisten aí de alguma maneira o cambio das tendencias, no? Que igual un leíades Ponsa Sinorum. Conocédelo? Conocemos, sí. Conocedes, no? Pues o tipo sigue escribindo, no? É como esa parte vintage, pues pareceme un pouco un soplo de aire fresco no internet de hoxe en día. Eso, destacaría os últimos artículos que escribiu Ponsa Sinorum que non sei como se chama.
E tamén un de outro tipo que teño, bueno, na lista de libros, que un que chaman Branko Milanovic, que eu comparto moito cousas del, escribiu unha historia sobre unha review dun libro que fala un pouco da Rusia de Boris Yeltsin, ou basicamente bueno, sí, creo que é como de toda esa plutocracia que se creou, a verdad. O tipo no seu blog tamén moi old school e fala temas así moi interesantes. Bueno, esa nostalgia tecnolóxica pareceume do máis interesante últimamente. Esa nostalgia tecnolóxica de cosas de fai 15 anos bueno, sí, de cando tiña, non sei por que 15 ou menos. Non sei por que destaco eso, claro. Toda a nostalgia é de cando un tiña 20 anos, non é? Xa vamos maiores. Non sei por que me parecía que ter nostalgia dos blogs de tal era raro, pero claro que non é. O que pasa é que teño 30 e pico. Exacto, non é? Sí. Bueno, non é, contanos tú que Pues, que che fai feliz estes días, a parte do obvio. Xa empecé a dicilo antes, ao final cortei un pouco porque me estaba pisando esta sección, pero gústame as listas de final de ano, gústame hai certas tradicións navideñas que me disgustan profundamente, como por exemplo que estaba vindo pola autovía e solo se pola 8 e solo se escuitaban 3 radios, e nas 3 puñeteras radios había villancicos en todas. É unha forma de tortura. Entonces hai cousas que non entendo, que francamente... Bueno, a min alegroume moito que María Carey chegara por fin ao número 1 despois de 25 anos de sacar a súa canción. Por fin ten un número 1. Vale, continúa. Había que decirlo e se dijo. Pero... Sin embargo, hai outras tradicións navideñas que sí que me gustan. Por exemplo, o Book Concierge da NPR, que vos pasei un enlace fai xa un par de semanas igual, que é un repaso, bueno, pues ademais, eu creo que se pode ser todo o cínico que queiras, é dicir, na época na cual a xente está decidindo comprar regalos, a NPR decide facer unha lista de libros ou unha lista de recomendacións interactiva para que a xente escolla máis facilmente que libros comprar cando non sabe moi ben que facer. Pero é unha cousa que está moi ben, é unha base de datos que está moi ben feita, é dicir, tú podes meter temáticas, escritores de bueno, escritoras femeninas ou escritores de en fin, estranxeiros ou traducións ou escritores americanos, podes escoller moi ben que o que queres e podes decir, quero un libro que seña unha comedia romántica de non ficción sobre historia natural. Podes meter todos eses filtros e acaba salindo algo ou non. É de supoñer que non. Con estes exemplos concretos. Levanté as cejas ao escutar ese exemplo, pero para ver si aparecía algo realmente. Según o que estaba dicindo, estaba pensando... No ficción de historia natural e comedia romántica. Vou virar, vai a ser. E ademais, a particularidade que tuveron o deste ano é que normalmente fan un cada ano. Eso, é unha boa base de datos, moi interactiva, moi fácil de utilizar. Bueno, é útil aunque só seña para perder tempo e para que che entren ganas de comprar libros, pero ademais este ano o que fixeron foi acoplar as listas dos últimos 5 anos todas xuntas, entonces directamente acaban de quintuplicar o fondo da base de datos e realmente podes perder moito tempo con ele, entreterte moito. Entonces gústame eso. Gústame que en Navidades na BBC pense en diciembre, pense en Gaiman. Entonces ahora mismo na radio da BBC, logo na BBC Radio 4, hai 2 programas especiales de Neil Gaiman, un de unha hora de Neil Gaiman coa Orquesta Sinfónica da BBC facendo lecturas de extractos seus con fondo de música, e outro que é o Jon Snow, como se chame ese bon hombre, protagonizando unha radionovela de media horas basada nun conto de Neil Gaiman. Eso tamén é unha tradición que tenen cada ano, levo escoitado Good Omens, Neverwhere, moitos outros, esencialmente todos os anos fan unha adaptación de algo de Neil Gaiman, e son tradicións que, en fin, que me gustan. Serei snob, porque ao final
non é que me disgusten ou non é que me gusten as tradicións, porque se a tradición é villancicos, pois non. María Carey no, Neil Gaiman sí. Correcto, efectivamente. E nada, a verdade é que ainda non o escoitei, con lo cual non é que me dese felicidade de telo escoitado, pero telo por aí nun rinconciño esperando a ter un momento para escoitalo, pois, bueno, cada vez que penso, pois apetéceme. Así que ese é o meu. Quédome Noé con... creo que podemos ter título bueno, Noé Rama. O título para este episodio é María Carey no, Neil Gaiman sí. Como a María Carey gustoume que chegara ao número 1. Sí, Neil Gaiman sí, María Carey tamén. Sí, algo así. Es que entonces xa non queda tan eso. Se pos María Carey entras nos buscadores máis fácil, por lo menos en Navidad. Sí. Entonces esa era o clickbait. Esto vamos a subir en mayo. Pas navidades que ven, que estas cosas son atemporales, estas cosas que contemos.